Señora conselleira, señores deputados e deputadas, esta era unha comparecencia que é relevante porque nesta crise do Covid na que estamos vivindo hai cuestións que son fundamentais. En primeiro lugar, todos coincidimos na importancia da sanidade, da defensa da sanidade pública en circunstancias como estas para defender a saúde. En segundo lugar, todos defendemos a importancia de acompañar as familias e a cidadanía con medidas de protección económica e social. Pero a renglón seguido, a cuestión da educación é unha cuestión moi importante para todas as familias que teñen nenos en educación escolar, en edade escolar, e tamén para o conxunto do país. Nós, dende logo, temos un claro compromiso coa educación pública. É unha bandeira que nunca imos abandonar, que é fundamental para conseguir unha sociedade máis próspera, con máis igualdade de oportunidades, para que todo o mundo poida promover, en función do seu esforzo, das súas capacidades, en definitiva, un mecanismo para ter un país e unha sociedade mellor. Formar capital humano, facer mellor cidadanía, dignificar tamén a vida dos nenos e das nenas circunstancialmente confinados nestes momentos. E xustamente nese compromiso coa educación, especificamente coa educación pública, hai que poñer en valor o traballo que fan os profesores, os docentes, ao longo dos distintos niveis de actividade educativa, que é algo tan importante para todos nós. Docentes de vocación, de compromiso, que en circunstancias complexas, vostedes saben tamén, señora conselleira, están ao pé do cañón, e tamén de todas as familias que nestes momentos teñen que estar intentando, en moitos casos con nenos de primaria, de secundaria, axudando e colaborando para manter unha actividade educativa ao longo destas semanas. Decía a conselleira que neste momento as casas particulares substitúen os colexios. É unha reflexión que fai referencia ao entorno físico, pero temos que ir máis aló para ver un modelo de educación que poida responder aos novos retos que estamos tendo nestes meses, pero que non hai que esquecer que poden estar presentes novamente ao longo do vindeiro curso escolar. E, polo tanto, é un reto que temos que facer entre todos e entre todas. Eu creo, señora conselleira, que cando o Partido Popular e o Goberno da Xunta de Galicia de forma repetitiva sigue falando desa anticipación, erra. Yo dixen antes o conselleiro de Sanidade, dixenllo tamén o presidente. Agora vostede sinala esa suspensión da actividade lectiva regrada a partir do 16 de marzo, 2 días despois do estado de alarma, e que o día 13 de forma voluntaria xa se decretara. É certo, pouca anticipación, porque se o discurso xeral é lanzar a todos os conselleiros do Goberno da Xunta para decirlle a Galicia que estábamos preparados e anticipando unha crise como a Covid, a responsabilidade histórica que vai ter o Goberno vai ser moito maior. Abandonen ese discurso de anticipación finxida, falsa, e respondan aos problemas que hai e démoslle respostas entre todos e entre todas. O Covid supón unha suspensión da actividade docente presencial e, dende logo, implica novos retos. E quero facer referencia a algunhas das cuestións fundamentais da intervención da conselleira que máis nos preocupa. En primeiro lugar, a Conferencia Sectorial de Educación estableceu un acordo entre o Ministerio de Educación e as distintas consellerías. Un acordo que establece como regras fundamentais as seguintes: a avaliación continua do estudantado, a promoción de curso como norma xeral, con especificidades para cursos que dan acceso á titulación, referidamente para cuarto de ESO, para segundo de bacharelato e para segundo de formación profesional. En esa liña, o que plantexa ese acordo do Ministerio coas comunidades autónomas é que ese terceiro trimestre sexa aproveitado para facer actividades de recuperación por parte dos nenos e das nenas, para o reparso daqueles contidos importantes e tamén para o reforzo de actividades titorizadas. Esa é a liña na que se está traballando, é unha liña que implica, en definitiva, que a actividade educativa deste terceiro trimestre ten que manterse de outro xeito, non de forma presencial e a distancia. Desa maneira, os estudiantes non van perder o curso ou, cando sexa, terá que ser por unha cuestión excepcional de determinadas condicións. En esa liña hai que focalizar a formación do estudantado na aprendizaxe e competencias imprescindibles que implican en moitos casos a necesidade de formación a distancia, se é posible. É importante que a conselleira de Educación plantexe hoxe con claridade cal é a posición que ten o Goberno da Xunta de Galicia sobre o acordo do Ministerio de Educación coas distintas consellerías das comunidades autónomas. Porque é certo que o Partido Popular, nunha actitude de deslealdade no conxunto de España, está desmarcándose dese acordo que se produciu. É certo que o Goberno da Xunta de Galicia, este Goberno, é o que falta por dicir con claridade se está no acordo co Ministerio ou non. Eu digo con claridade, sí, señor Puig,
terá o turno despois. O que digo con claridade, o mesmo presidente da Xunta nos dixo o pasado domingo que non lle agradaba o acordo, que non estaba de acordo co acordo. Claro que o que ten que cumprir, o vai ter que cumprir por normas establecidas, pero hai unha actitude de desplante doutras comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, na que o Partido Popular de Galicia non trasladou con claridade a súa posición, e que pido explícitamente se o Goberno da Xunta de Galicia vai a estar dentro do acordo e vai a actuar con lealdade co acordo da conferencia sectorial que plantexa ideas razoables. Eu lle preguntei ao presidente da Xunta de Galicia que é o que non lle gustaba dese acordo da Conferencia Sectorial de Educación e non tiven resposta. E tampouco me quedou claro na intervención da conselleira de Educación hoxe cales son esas alegacións ou cales son os problemas que ve ao acordo que hai no conxunto do Estado, máis alá das especificacións concretas. Porque o mundo da educación é un mundo que implica a diversidade de moitas situacións. Eu sei como é a estrutura de traballar cando se fala de lealdade. No momento en que se especifiquen haberá casos que non se poden atallar e por iso nun modelo descentralizado hai marxe para traballar. E por iso lle pedimos tamén ao Goberno da Xunta de Galicia que faga un mapa claro de como é a situación da educación no conxunto do territorio, nos distintos centros educativos, en cada un dos centros, cales son as capacidades, os docentes, cal é a situación do estudantado, que é moi dispar, que é moi diverxente en moitos lugares, e que, polo tanto, a solución a unha situación excepcional ten que ser pragmática e adaptada a cada entorno que está ocurrindo neste momento. E, sen dúbida, nesa liña, é importante aclarar tamén, en algún momento o presidente da Xunta, en algunhas das súas declaracións, deixou aberta a porta, ou polo menos a súa vontade non cerraba a porta, a que os nenos e nenas volvesen ás aulas de forma presencial antes do verán. E eu quería que se despexase esa incógnita se esa é a posición na que a Consellería de Educación quere pechar o curso escolar. Na liña da diversidade a que eu fago referencia no conxunto do territorio, hai unha fenda salarial que implica retos dixitais e retos de formación online. Evidentemente, o reforzamento dixital con 900 e pico ordenadores enviados pola Consellería de Educación a todos os centros educativos é un reparto dunha miseria dixital que implica enormes dificultades para o conxunto do territorio. Eu, dende logo, cando leín tamén a carta que facía referencia a voceira do BNG, reflexa esa realidade da escasez e das dificultades. E hai que poñer as luces de longo prazo, con claridade. A educación é central. Eu entendo, e sei que a conselleira é unha profesional do mundo da educación, pero dirixir toda a educación de Galicia é un mastodonte moi complexo. Hai que poñer as luces de medio e longo prazo para o que poida ocurrir. Poñer recursos, hai fondos, hai mecanismos. Non se pode facer un pequeno acordo de lanzar 3 ordenadores a cada un dos centros e intentar plantexar. Temos que facer unha aposta definitiva, porque cada neno ou nena que non ten equipo informático ou conexión suficiente para poder actividades educativas nas súas casas é un neno ou nena que está perdendo posibilidades de futuro, que está perdendo a oportunidade de ter os mesmos niveis de educación, de formación que teñen outros nenos con máis posibilidades. E iso non o podemos consentir. Estou seguro que a Consellería está nesa liña totalmente suscribindo as miñas verbas. Non o digo na confrontación, sino de o que é importante e que é fundamental. Porque se perderon moitas oportunidades e hai moitas cousas que non se fixeron e cando amosan as crisis claro que se reflexan. O tema das axudas do comedor escolar. Quería clarificar cal é o número exacto, porque en algunha documentación que temos de forma oficial fálase de 45.000 alumnos con bolsas de comedor escolar e aquí fíxose referencia a un número de 30.000, é certo que agora vai ir os comedores das AMPAs e demais. En todo caso, chegou tarde. Tiveron que ser os concellos, en Santiago, en Vigo, os que estiveron en moitos casos paliando as dificultades das primeiras semanas nas que as axudas de comedor escolar, que agora están os directores dos centros buscando as contas e solucionando os seus problemas, chegou. E, por tanto, hai que poñer a toda a administración da Consellería de Educación ao 100% para gañar o futuro, para que non se volvan a producir estes escenarios. Eu comprendo e respaldo, dende logo, as dificultades de primeiro momento. A improvisación, nos atopamos todos cunha situación inédita. Pero agora levamos xa 6 semanas, hai que aprender dos erros e hai que poñerse a traballar. E, dende logo, a imaxe de que na Consellería de Educación non hai orientación e non hai rumbo é o que se plasma hoxe cando todo o mundo xa ten claro que era imposible facer oposicións de forma presencial para milleiros e milleiros de opositores en educación, se chega a última hora, sin orientación, sin rumbo, a dar unha resposta que, cos datos que había, era evidente. O estado de alarma que se iba a producir foi anunciado, pero que todavía este domingo
o presidente da Xunta de Galicia na reunión telemática cos líderes dos partidos políticos todavía non despexaba ou dicía que el iba a tentar manter, se era posible, esas oposicións para o mes de xuño e que se non pasaría o ano 2021. Chega tarde é unha mostra da falla de liña estratégica. Hai que prefacer unha previsión do futuro que é moi importante na que todos temos que traballar. Nós, dende logo, agora cremos que non se pode estar no mundo da indefinición, que é como está traballando a Consellería de Educación, sin aclarar que quere para o peche do curso escolar, sin decir si quere que os alumnos e alumnas volvan ás aulas antes do verán, sin aclarar ata hoxe que ocurría con esas oposicións que de forma moi mayoritaria había un sentir en sindicatos, en docentes, en estudiantes de que se clarificase canto antes, isto había que responder. E, polo tanto, nesa liña, para gañar o presente e gañar o futuro, temos que orientar que se vai facer no curso escolar do ano 2020-2021. E para aí temos que planificar nunhas liñas importantes, sen dúbida eu creo que de acordo co conxunto das comunidades autónomas é un reto fundamental é dotar ao país dos medios digitais e online que permitan suplir a docencia presencial se en algunha outra circunstancia esta non se puidese manter. Conte, dende logo, señora conselleira, máis alá das intervencións e de que poida parecer un conxunto de plantexamentos de cuestións que se fixeron mal, a colaboración do PSDG-PSOE. Creemos que hai liñas nas que traballar e, dende logo, plantexamos con ánimo constructivo porque a educación é fundamental e vostede, que tamén docente universitaria, coñece ben a súa importancia e me consta, dende logo, o seu compromiso e a súa vontade coa tarefa. Nós creemos que a Consellería de Educación ten que orientar e tomar as medidas axeitadas. E non vimos a esta Deputación Permanente a que o Goberno intente decirlle á oposición o que ten que facer en cada unha das sesións. Sería o mundo ao revés. E quero lembrarlle ao grupo maioritario e ao Goberno de Galicia a situación excepcional na que está a comunidade autónoma, que implica xustamente que o rendemento de contas teña que ser todavía maior, porque despois de terse convocadas unhas eleccións é a prórroga e o aprazamento dese período electoral o que permite que o Goberno siga actuando nunha situación excepcional xustamente polo consenso ante a situación crítica que todos entendemos que existe das forzas políticas. Por tanto, lle pediría esa realidade, unha actitude distinta no plantexamento. Non lle corresponde ao Goberno plantexar o nivel de argumentación sobre as diferencias que existen entre os grupos de oposición porque non gobernamos. O que si vemos é que hai decisións que se poideron tomar e que non se fixeron e que hai cuestións nas que temos que orientar. Eu non sei se esta crise nos colle nun magnífico momento, nun moi bon momento no sistema educativo. O que si vexo é que no que afecta directamente a crise do Covid, que hai moitas dificultades para adecuarnos aos tempos nos que estamos vivindo e que a fenda digital é moi preocupante. Eu creo que das verbas da conselleira, que ela mesma logo matizaba, creo que se desprendía unha imaxe que non se corresponde coa realidade do país. Hai un problema de digitalización en boa parte dos fogares en Galicia, incluso cando nas enquisas a cidadanía recoñece ou os nenos recoñecen que teñen acceso, o lugar de ese acceso, a calidade do acceso e os datos necesarios para o acceso para seguir actividades escolares ou de melloras de competencias implican limitación moi grande. Este é un problema real. Non fallen no diagnóstico. Necesitamos entender que hai unha fenda digital en Galicia, que hai unha dificultade para moitas familias en momentos en que están todos os fillos na casa, os pais traballando para poder ter as necesidades de datos suficientes e os métodos de conexión. Ese é un reto que temos para conseguir conquerir de cara ao futuro. Creo que o discurso de anticipación que é recurrente é un erro e eu quero clarificarlo con total transparencia. A Consellería de Educación suspendeu a actividade lectiva de forma voluntaria para o venres día 13 de marzo. Ese mesmo día se decretou pola tarde o estado de emerxencia e o día seguinte o estado de alarma. O día 16 o estado de alarma suspendeu xa a actividade lectiva en todo o Estado de España. Se a anticipación a que se fai referencia a esa posibilidade opcional de non acudir ás aulas o día 13 é bo concretalo, dicilo, pero non xoguemos a lanzar grandes titulares que non se corresponden coa realidade do país. E non lle pido nin a vostede nin ao Goberno que tuvera a capacidade de anticipar algo que o conxunto dos gobernos non anticipou, simplemente que non tenten reconstruir unha realidade dun xeito en que non foi. E a partir de aí, eu creo que hoxe os opositores de Galicia escoitaron algo que estaban esperando, algo que o conxunto das forzas políticas da oposición lle pedimos ao Goberno de Galicia. Chegou tarde, chegou mal, chegou ademais dunha posición que estou seguro que non ven dada pola Consellería de Educación,
porque o presidente da Xunta xa nos trasladou que ele iba a tentar manter esas oposicións no mes de xuño todavía este domingo. E no fondo, o que queremos ver é cal era o plantexamento de por que o presidente da Xunta facía unha aposta de algo que todos os datos evidenciaban que iba a ser inviable facer con garantías de saúde no mes de xuño, e cal era a orientación que tiña esa medida. Por iso non lle pedimos que vostede recoñeza o erro de non ter especificado o calendario con anterioridade, porque probablemente esa decisión corresponde a quen preside a Xunta. Propostas, claro que temos propostas. Miren, nós xa plantexamos que o acordo sectorial adoptado entre o Ministerio e as comunidades está ben orientado, que plantexa algo razoable: manter unha actividade ao longo deste trimestre non presencial, que non se pode avanzar nos contidos propios, pero sí complementar, recuperar materias, que os nenos e nenas non teñan que repetir curso por estas circunstancias, pero lle facemos máis propostas para que se asuman con claridade. Hai que reforzar todos os programas de comedores escolares. Hai que reforzalos. Eu lle preguntaba, vostede facía referencia a 30.000 usuarios, hai outros datos que falan de 45.000, quería que nos aclarase cal é esa diferencia, porque hai que cubrir os comedores das AMPAs e tamén dos concellos, e hai que negociar coa FEGAMP para así facelo. Ademais, hai que garantir a oferta pública de emprego para educación para o ano 2021, con todas as prazas que saian este ano, incrementadas por todas aquelas que sexan posibles o ano que ven. Hai que adoptar un programa de digitalización para os estudantes, que inclúa equipos informáticos e datos, para unhas circunstancias que non podemos prever, pero que poderían implicar que con calquer rebrote na fase de desescalada podamos volver a un escenario no que as clases presenciais non poidan ser viables en algún momento. E por iso necesitamos tamén ese tipo de cuestións. E parece que facer un mapa educativo concreto, hogar a hogar, concello a concello, para saber onde están as dificultades de cada un dos cidadáns. Ademais, claro que hai medidas importantes. Nós plantexábamos xa que as primeiras matrículas na universidade fosen gratuitas para os estudiantes. E é unha medida positiva que se pode aplicar e que, dende logo, está no noso compromiso cos estudiantes universitarios en Galicia. Pero, ademais, había un modelo de libro de textos gratuitos que implicaban eliminar unha carga económica ás familias do país e que funcionou ben, e que é un modelo que pode seguir funcionando e que se pode implementar. É o momento tamén de quitarlle ás familias esa carga e, dende logo, de buscar un espírito de cooperación coa comunidade educativa, cos sindicatos que representan o mestrado e todo ese tipo de plantexamentos. E unha última medida, un programa específico para reforzar a actividade educativa para os alumnos e alumnas con diversidade funcional, para que todos e todas poidan ter eses mecanismos e incentivemos ese tipo de educación que ten un componente moito máis persoalizado e que é necesario. Esa é a posición que temos. Claro que podemos recoñecer os acertos, pero temos que poñer as cuestións enriba da mesa, e a comunidade educativa reclama moito máis. As competencias de educación están no Goberno de Galicia, son as competencias da Consellería, e intentar buscar nas excusas do Goberno de España o que son erros propios non é o mellor mecanismo de hacerlo.